Bueno, que tal, chicas, chicos, chiques? Vela que estamos un día máis non fallado. Eu son Iria, xa me coñecedes, xa me pasei por aquí máis veces. E hoxe volvo a estar aquí cunha persoa coa que empecé eu nesta andaina no fallado. Leila Fernández, como estamos? Que tal, Iria? Moi ben. Canto tempo fai daquel primeiro episodio, non? Pois moito. Eu xa non me lembro, o sea, lembrome de que estaba moi nerviosa, pero bueno, botamos aí uns contos coa compa Yaiza López, @yaizalo, que lle mandamos un agaremoso saúdo. La mejor. Pois sí. Bueno, que pasa hoxe, Leila? Que nos trae ao fallado hoxe, en especial? Estamos un pouco tristes. Estamos un pouco tristes porque acabamos a temporada. E, bueno, estamos contentas realmente, porque non tiñamos nin idea de como iba a salir isto. E, oye, ni tan mal. Efectivamente. ¿no? Sí, a ver, te razón, eu tamén estou así un pouco de sentimentos encontrados, porque, bueno, en principio, acabou o conto, pero foi ben. Foi ben. Pero, bueno, se a todo o mellor, tanto o conto non se acaba. Non soltes exclusivas antes de tempo, tía. Vamos a ver, en que se fallader? Vos queredes que haiba segunda tempada ou que non a haiba? Vos, nos somos mandadiñas, como vos vexades. Eu, se a xente quere, por mí, pa diante. Bueno, non imos desvelar máis. Non... Pero complícasenos un pouco, debemos admitilo. Bueno, que haxa unha segunda temporada. Podemos facer un esforzo. Vamos a ver, mira, se metemos a tanta xente nun fallado así pequeniño como é o noso, Tamén é e verdad. tantos bártulos, porque hoxe, non sei se, bueno, para quen estea vendo o vídeo, temos por aí xa unhas cousas de recollida de aspiradoras e tal para librar, porque se nos acaba o contrato de alugueiro e aquí hai que facer a limpieza final. Efectivamente, hai que despejar. Pero bueno, o caso que estamos enredando con máis. No, sí, arranca. Arrancamos. En fin, Leila, que como é o último programa e xa estamos pois pola noite de San Xoán, pois imos falar dunha cousa moi importante, que é o brao. O brao. Que además para min empeza hoxe realmente, como dicías ti. En plan, 21 de junio a mí non me igual. Para min empeza o día de San Xoán. É que literalmente. Entonces, pois o brao, pois que é o brao, Leila? Pois é a época de excelencia para pasalo moi ben, para estar cos teus compitas e, bueno, la vida loca, ¿no? Así es. Efectivamente. Entonces, hoxe trouxemos uns invitados que queremos acabar por todo lo alto e trouxemos uns invitados que outra cosa non sei, pero ben, saben o pasar. Eso fijo. Bueno. Hai teorías sobre eso. Xa se presentan eles soiños, non fai falta que Xa nos ahorramos presentemos. traballo. Pero bueno, temos aquí a Nuno Pico, Grande Amore, e a Chicho Ortiga. Hola. Que tal, chicos? Bueno, o veraniego realmente é Chicho. Eu vou intentar pues, facer notas a pé de página e tal. O máis, el sí que é máis veraniego que a min, Sí, Bueno. a ver, o que pasa que eu creo que se ambos nos poñemos ao sol máis de 5 minutos, Sí, de feito, bueno, mirade. Ostras, Xa vos queimastes? Moreno, pero además moreno obrero, Sí, porque de ir por aí tocar e tal no coche, Claro. conducindo, pues tal, pues levo, sí, pues ese... Pois. Teño unha amiga que despois da graduación, bueno, antes da graduación botou bronceador porque resulta que a maquillaron moi mal na peluquería, @uxía, isto é para ti. Entonces a mulleriña saiu da peluquería coa cara laranxa. Entonces dixo a peluquera, por que non botas bronceador na casa para que se che iguale? Bueno, pues non sei como dixo a peluquera? Sí, claro, consejos. Entonces claro. a muller acabou cobrada como ten Nuno, pero mal, o sea, como que por aquí Aparches, polo ¿no? medio, efectivamente, está morena e por aquí blanca como o leite. En fin, a situación foi dramática, pero bueno. E sí, pasaron días, semanas de feito, xa pasaron semanas da graduación, Sí, efectivamente. eso do bronceado é un peligro. Sí. Non botedes bronceador No. ainda que eu lo dixo a peluquera. É que o sol realmente é malísimo, Así, todo sí. Pa a piel e todo tal, é moi malo. De feito, bueno, isto xa ves, nada, medio sorbo ao café. Vamos a ver, eu outro día por circunstancias estaba nun cementerio cun amigo meu. Moi bien. Bueno, bien. Eso é verdad, eso está, esta é a verdad. Correcto. Estaba nun cementerio. E estábamos mirando fotos de mortos. Bueno, cada un ao Out of final, context totalmente, 24 pero horas, os días son moi largos, tampouco non dá, internet non dá para tanto. Entonces hai que ocupar o tempo. Bien. Eu estaba nun cementerio cun amigo meu mirando fotos das que hai ali nas lápidas. É dicir, tú mira como estaba esta xente, jova, que con 60 e pico anos xa estaban moi queimados, moito máis do que están agora. Eso era polo sol. de traballar todo o día fora. Teorías que non igual é mentira, pero un punto que quero deixar aquí, por se acaso. Non vos poñades moito ao sol. Non. O sol é moi malo, Sí. Sí. Faltaballes protección 50. Pues- Que din que hai que botar sempre. Como mínimo. Como todos así. Sí. Moi ben, Chicho, así é. Pero a sí. vos non vos dá moita pereza isto de ter que botarse crema Sí, a mí rollo muchísimo. cada X tempo? A mí Máis muchísimo. pereza me dá estar queimado que flipas. De feito, eu perdón, vamos a ver. Arranca, non pasa nada, non nos ti Pausa dramática para botar imbrolín Eu no café. con 11 anos, en sexto de primaria, 11 12 anos, non? Epa. Fun a de excursión, bueno, eu non solo, logo fomos o meu colegio, Sí. sexto de primaria, de excursión a Warner, a Madrid. E
eu, pois, pasoume tal cual. Non dame moita pereza botar crema e digo, na boto. O día antes da Warner fomos ao Aquapark de Madrid, non sei se chama así, bueno, un rollo que hai ali. E non botei crema ni nada. Queimaduras de terceiro grau tuve na espalda. Ai, mi En serio? En plan, logo volvín a Burela e caía a piel, en plan, como a serpes, logo, sí. E acórdome de estar eu... Será de segundo. No. Pero de terceiro é en plan amputación. No, casi. Amputación non, pero salían míticas vexigas de... Joder, como se te queima aceite. Sí, pero vexigas loquísimas. E de feito, pelei, estou desebrado, pelei. E non iba a... Bueno, xa non é que me gustase moito a playa ni nada, pero non pillera a playa ni nada. E estaba na casa, botando crema, non sei que, vendo La que se avecina, que era cando estaba empezando La que se avecina, que o descargaba do Emule. E vía ali e caía a piel. E estaba medio hora sentado na silla e tiña que levantarme, barrer a piel que me caía. Sí, xuro por Dios. É o médico, a todo isto, o médico que se parecía, que cuidado aquí, que se parecía a Povedilla de Los Hombres de Paco. Non gosto de Povedilla de Los Hombres de Paco. Pero non, estás traendo unhas referencias aquí. Bueno, que eu son vello, juventud. O médico que se parecía moito a Povedilla de Los Hombres de Paco díxome, tú vas ter melanoma. Eu, moi ben, vale, gracias, jefe. Nada, así. Non tens melanoma, non? Non teño ainda, pero igual lo acabo tendo, claro. Cambiou melanoma polo post-punk, tío. Exacto. É que con esa vida, como non vou ser como son? É que, claro, tamén... Non quedaba outra. Esta vida non lle che janetes. Pois, efectivamente, díxome, basicamente veume dicir eso o dermatólogo, que non fixase moitos planes de futuro. Bueno, xa dixe Chicho que non pues, dalle un pouco a post-punk. E nada, antes de seguir falando destes contiños, que se todo estes contos hai nos que contar, pues nada, imos presentar un pouquiño para quen non coñeza, por se acaso, a Grande Amore e a Ortiga. Pues nada, Nuno mesturou pop co punk e o tecno dos 80 con letras en galego. No 2019 empezou a sacar música e sacou temazos como Perdón por ser tan sexy. O primeiro álbum sacou no 91 e no 92 levou o premio Martín Kodax do mellor proxecto de música electrónica. Aí nada, Nuno Pico, señores e señores. Ojo, calquera o diría, pero aquí estamos, Aí está. E nada, Chicho, de Santiago. Hoxe trémolo aquí como Ortiga, pero Chicho está metido en mil movidas. Boyanca Costova, esa colaboración ahora aí con Pili Pampín, que acabades de sacar o álbum. E nada, tamén estades vos os dous xuntos como Los Rastreadores, que sacastes un EP en 2021, se non me equivoco, con 6 temas. Mondo Dolore, un temazo. Quero dicilo desde aquí, me encanta. Sí. Creo que tedes un concierto de feito ahora no Surfing de Lérez. Si, hoxe é San Xoán, non? Pois Sí. Mañá. Efectivamente. Mañá sábado. Hoxe é viernes, claro. Pois nada, mañá todo o mundo... Efectivamente. Nada, estes nenos salen daqui da FACO, me xa van directos para Pontevedra, efectivamente. Bueno, entón, imos arrancar falando do Brao, pero concretamente de cousas que pasan no Brao, Leila. Que cousas pasan no Brao? Mira, no Brao pasan moitas cousas, pero hai como certas cousas que son como moi típicas do Brao, en plan festivales, festas, playa, que falábamos antes, todo ese tipo de cousas. E antes de nada queremos preguntar cales son os vosos plans así en xeral para este Brao. E tú, que tos máis veraniego? Pois eu, a verdad, estou moi contento porque este verán é dos que menos vou a tocar. A ver, joder, que dito así parece que tal, pero é como o meu primeiro verán sin que sea unha locura desde hai 1000 anos. Entón, claro, pois podo facer cousas como ir á playa, quedar con amigos, como vivir máis alá de Sí, traballar. como vivir, e eu digo, wow, tío, pero si ir a la playa es maravilloso, sabes? Claro. E claro, non o podía facer nunca, entón este ano, como estou co de Pili e tal, e preparando o disco novo de Ortiga e tal, pois basicamente non estou facendo nada, estou viviendo la vida, cada día en un lugar reventado de la cabeza e xa está, pois pouca cousa. Entón, a verdad, ahora sí que sei o que é un verán de persona, tío, sabes? E non de andar, eu que sei, en 5 ciudades cada semana. Xa. Claro, eu estou un pouco ainda xusto no posto do que dice Chicho. Ainda non me chegou ese descanso, o cual tampouco o quero, porque non, a mí a Cobrao non me gusta, sinceramente. Non me gusta nada. A primavera encanta, a primavera gusta moito. Por que te traemos hoxe? Xa, home, eu xa vos digo, veraniego non son a persona máis veraniego do mundo, Escollemos mal o tema. No, que, así que, home, toco en festival, quero dicir, teño unha vida no Brao que mola. Circunstancialmente, sí, polo tema da música e tal, pero
A vida de civil no Brao, odio a muerte. Odio a muerte, non me gusta nada. Gustame a primavera e o principio de outoño. O resto do ano, nada. Nin o inverno, nin nada. Para min, de vida útil, claro, que teño pouco, 4 meses no ano. Pero, sí, non sei, que odio o calor, non me gusta nada ir á playa. Claro, ao final, polo tema dos concertos e todo, porque eu desde que foi o Covid, non... Desde que se abreu un pouco aí e tal, non parei nada no Brao. En ningún momento. Primeiro currando de Rodi e de Chicho, agora con concertos de Grande Amor e tal, entón eu tiño o Brao moi asociado a estar facendo o mellor 1000 km ao día durante 5 días, dándome, o sol no coche, pasando como un demonio e tal. Despois eso, os temas dos concertos sí que está guai e tal. Pero que é o día a día do Brao, me gusta nada, cero. Rían. A modo. Pois, bueno, falando así dos concertos e tal, unha cousa que hai no Brao son os festivais. Nos queríamos preguntarvos, xa que temos aquí a dous artistas bien asiduos al festivalismo, que é o que máis vos gusta dos festivais? Nada, non é broma. A la fin da entrevista. Non dixas eso, que despois non te contratan para ir tocar. Sí, pensaban que é parte do personaje, claro, que todo encantado. Realmente eu estou na lanzada todos os días aí, Pois, cal era a pregunta, perdón? Que é o que máis vos gusta dos festivais? Pois a ver, joder, son moi divertidos porque ao final estás rodeado de xente que o único que pretende en ese momento é ou emborracharse moitísimo ou, sabes, é todo entretenimiento, ocio, diversión, tal, entón eso está moi guai e, joder, pois tamén moitas veces a oportunidade de conocer o mellor artistas que che molan ou algo así, pero bueno, o sea, para mí o que mola dos festis é tocar, que ao final bueno, baixo o meu punto de vista é como donde se cristaliza todo o traballo musical, sabes, porque, bueno, cada un é como é e tal, pero a mí o que me mola sobre todo é tocar e dar conciertos e tal, entón para min todo o resto é unha excusa para chegar a ese momento, entón claro, é a puta hostia. Pero bueno, tamén mola ir ao son do camiño a non tocar, sabes? Aí o deixamos. Como espectador. Dos festis, gústame, pois, a parte que o componente así como de excursión de fin de curso, que parece que ten o asunto. Non, gústame sobre todo nese sentido, claro, gústame os festis que son un pouco máis pequenos. Non é por logo ir de purista de, no, si é un rollo grande de masas non está ben, pero é que si que a min, por como son eu e tal, sí que me agobia cando vai moita xente. Bueno, un pouco que falábamos antes, non? Eu disfruto moito, pois, festivales, pois, como comentaba antes Chicho, o surfing, ou o Osa en Burela, que, joa, ao final conoces a moita xente que está ali, tanto de grupos como de público, hai como un ambiente festivo, pois sí, como se foran, claro, para mí é como se foran as festas de Burela, pero todo o ano. Entón, gústame ese componente, gústame ese clima que hai. Cando xa é moi grande, hai o efecto este de que hai tanta xente que non ves a naide, claro, curiosamente, non estás con naide, porque hai 80.000 personas querendo pillar un calimocho como a ti, 80.000 personas querendo ir xunto do seu amigo de alma igual que a ti, entón hai como un colapso aí vital que a min agobiame moito. Entón a min gústame a parte máis, sí, pois non sei, como... Sí, de fin de curso. Para min todo o bon da vida é o que se parece a fin de curso. É como ese é o meu sistema de valores. Entón gústame esa parte dos festis moito. E pois claro, me tocar, tocar en sala a min sí que é o que máis me chegou sempre, onde me criei, onde máis disfruto os concertos, tanto de público como de músico logo, pero sí que é verdad que a ventana que che abre aí un festi de, por exemplo, o ano pasado toquei no Festival da Luz, Dios mío, non sei, pero había varios mil, o sea, non 500.000, pero varios miles de personas no concerto vendo, claro, é moi complicado que che pase, senón, entón eso sí que está, home, como artista logo, está moi ben, eso ofreceche aí unhas posibilidades moi locas, claro, sí. Eu creo que en realidad o que ten que molar máis dun concierto casi, indo, o sea, a tocar, ten que ser o de detrás, en plan o backstage. Non te crees. Te crees, a mí non. Aí hai moito mito e é todo mentira e son bueno, todos tú normales. Tú ainda bueno, tú, porque eu, aí tamén se depende da persona, porque claro, tamén, joder, joder, no que esteis de bolos de Boyanca ou de Ortiga, pois ainda hai un ambiente de diversión, de jijaja, pero eu acórdome, cando toquei na Malatesta, é que isto non vou olvidar jamás. O sea, cando toquei na Malatesta en febreiro do 22, claro, acabábamos de salir de restriccións todas de COVID, ainda había algunha, pero bueno, xa pouca cousa, xa estábase como salindo do asunto,
Jová, eu, home, pois polo meu curro tal, ainda tiño dado un backstage de varios grupos. Eu, Calibín, non era, o sea, en ningún lado. Estábamos Rocío, que nos leva as redes, a miña amiga Cecilia, Josiño, eu, non sei se alguén máis, penso que non, pasando frío, falando de que estaba volvendo a sarna, calados completamente, sin beber nin gota de alcohol nin nada, a augas, o sea, un ambiente pero terrible logo, pero xa porque xa son, logo, porque eu son así, entonces estedes tal. Entonces, eu creo que sí que por exemplo, cando vou por aí cos de Derrapans, eles teñen hai máis risas no seu camerino que no de Grande Amor. Pero eu creo que elas os audín máis polo rollo de relacionarse ca peña e tal. Bueno, sí, xa. Eso é mentira, sí, sabes? O sea, todo o glamour e toda a movida grandilocuente dos camerinos e tal, é mentira todo. O sea, son habitacións separadas por biombos e que o sea, e cerradas a cal e canto e nadie se relaciona con nadie, o sea, a peña é super outsider. Que veraniego estamos dando aquí. No, pero é verdad, joder, tú cando vas aos festis e son esos sistemas de biombos e camerinos, nadie se relaciona con nadie, o sea, tú vas cos teus amigos, méteste no teu camerino, comes un fosquitos e unha loncha de xamón que che poñen e a vivir, sabes? Entón, todo ese rollo de, seguro que están todos de fiesta detrás. Sí. Eso é mentira. O sea, non pasou nunca ainda. No, nunca. Pero bueno, sí que, Dios, a verdade que isto é moi pouco veraniego, moi pouco festivo, pero, jová, sí que tamén, claro, que tamén trouxestes a dous... Se viña Chicho solo, mellor, porque claro, estou aquí contaminado... Bueno, a ver, rollo é... Eso... É que, aparte tamén dando unha hostia... Porque, tiño un rollo que placebo en plan do café que realmente non me estaba afectando tanto, pero eu poñome loco como si whatever. Eso que non acabaches aínda. O que, Ai, sí. Me cago en tal. Que rápido. Sí. Que iba a dicir eu? Sí, que en general non pasa eso. Eu, sí que, obviamente, si coincido nun festi con Boyanca, se coincido nun festi con Rapan, se coincido nun festi con Familia Camaño, porque como teño afinidade personal con esa xente, sí que estou ben con esta. Pero, de eso que supuestamente, que sí que ao mellor hai un pouco, non? Dese camerinismo porque sí e tal, a min suele me dar moito agobio e moito bajón e non suele estar cómodo nese ambiente. Isto é moi depresivo este podcast. No, pero a ver... Vamos ter que falar de Lito xa, porque senón eu... Non adiantes cousas, non adiantes cousas. Poñei un pitido despois. Censuramos isto. Sí, pues poñemos un pitido, verdad? Pues sí. No, ao final eso, que os camerinos son máis o produto da peña que dice, que pasará aí e tal. Máis que a realidade, o sea, ao final, aparte nós en concreto que somos super belloucos, tío, en plan, que o único que nos mola é estar sentados bebendo aguas, sabes? Non hai nada desa mística nin de tal, que despois hai peña que sí e tal, pero, o sea, nós somos totalmente tranquis. É máis, isto, si tú como músico, che cunde muchísimo eso, aí pasa algo. Quer decir, vamos a ver, tú imaginas un fontanero... Bueno, creo que acabas de abrir la caja de Pandora. No, pero, vamos a ver, tú imaginas un fontanero que vai, que traballe no Brao en Barreiros, que vai moito veraneante e tal. É o tipo que o que máis disfruta do seu traballo é... Bueno, pode ser, sí, non sei, que ir na furgoneta como me cunde, pero despois o que é alicatar, Dios, odio alicatar. Bueno, nadie dice eso dos conciertos. Bueno, vai me entendo. O rollo é, vamos a ver, eso é raro. O sea, como... No, bueno, eu, cando me suba un pouco máis o café, a ver se dou explayable esta idea. Non pode ser que che cunda tanto estar no camerín. Eso non ten sentido. O do fontanero estou me dando cuenta que non foi un bon exemplo. Da igual. Creo que se entendeu ben, Non pode ser eso. O sea, se eu dixera, pois eso, veño aquí... facer esta entrevista, non sei que tal. Dios, como me cunta estar baixando a Costa de Vite, pero joder, eso non pode ser, eso non pode ser, eso non ten sentido ningún. Eso foi mellor que o do fontanero. Claro, joder, é que non pode ser, aí pasa algo, tío. Bueno, queremos aclarar para os vallades que Nuno só tomou café, vale? Sí, claro, tamén, é verdade, efectivamente. Sí, xa parece un drogadito tal, por que falo así, pero joder, que non é verdade, non... Estás un pouco errático, Nuno, pero non pasa nada, non jugamos. Tú prosigue. Sabes que pasa? Además, é que teño moitas cousas na cabeza, porque teño que entregar o TFG tamén. Ai, non, teño que entregar xa entreguei, fai varios días, además. Moi ben. Xa está. Un solo. Unha, dúas e tres. Aí estamos. No Fallado traballamos moito o aplauso único. Sí.
Bueno, e que máis cousiñas? Nos festivais, a ver que pasa nos festivais. Nós queremos saber tamén o vosso Sí. mellor momento. Xa que nos Eso. estabades falando aquí, dando as penurias dos camerinos, Efectivamente. pois o vosso mellor momento. É que hai moitos mellores momentos. Entonces, depende... podíase falar de todo neste rollo. De todo, de absolutamente todo. Adiante. Joder, pois para min, sin duda, o mellor é empezar sobrio e acabar reventado da cabeza, tío. O sea, eso é a mellor sensación do mundo. E despois chegas ao festi, estás en tu momento, Albran, aí de decir, joder, como la vamos a liar hoy? E claro, pois o que sería irse de fiesta e estar en un piso bebendo e baixar a calle e tal, pois o estar nun piso bebendo é o camerino e baixar a calle e ir ao bolo, sabes? Entonces de repente hai como esa inercia de locura, fiesta, reventación cerebral e tal, e, o sea, cando todo confluye e fai ¡pum! Increíble. Pero sempre máis épico se hai como logo un abanico de tal, aparte do antes, que eu despois dun concerto é difícil que dea salido e pasado guai. Despois nada, claro, pero claro, antes... Claro, aparte de antes, a previa, que estás aí coa ilusión de Dios mío, que pasará, jaja, tomamos 2 cañas, non sei que, eso aí hai unha energía, un tal, que é moi precioso. E Pero tamén despois... é gracioso, perdón, cando en vez de ir todo para arriba, pois o mellor baixa en algún momento e dices tú, buah, este concierto non se va a poder realizar, entonces todo o mundo intenta que se poda realizar, xente agobiada, xente non sei que, de puta madre, o que sei, a ver, vomitou non sei quen, pero dá tocado, sabes? O sea, tampouco é pa tanto, sabes? É que hai... Hai peña moi pro Sí. de estar moi mal e que nadie o sepa. Pero é que é increíble o... Eso non sei se é Pois con... eso é un logro, Sí. Pero eso non sei se é polo cerebro ou por qué, pero o corpo humano é unha magia moi grande, porque aí as... Eu, de verdade, antes do concerto, nas horas antes do concerto, hai como un carrusel aí de emocións e sensacións e tal, que eso non... Na vida diaria non... Logo, é irreproducible, quer dizer, non... En tan pouco tempo non dá pa tanto, si, eu... Pa mí, xa chico, esa é a parte máis interesante pues eso, dos festivals de cada tal. Eu despois de tocar é raro que seña persona, vamos. De feito, tocamos en abril, tocamos en Rábade, nun festi, tocamos xusto despois de Ataques Campe, e despois de nosa pinchaba Cris. Eu quería ver a Cris, xurvos que foi acabar o concerto, que non das feito, o sea, acabouseme a batería totalmente, Claro. non das... Agotas esta Hombre, batería que social. é bastante complicado, a verdad, joder. O sea, é que ademais, ahora no verán, como todos os bolos, e sobre todo ti máis eu que somos de estilos así, en plan machacones e tal, nós que toquemos antes das 12 é moi raro, sabes? Entón, pois, se te poñen a 1:30, 2, levas bebendo desde as 10, 11, claro, xa vas un pouco atrás, ¿no? E despois, pois, postei a dar saltos, a non sei que, bueno, e iso sin contar que o mellor o festi é en Alicante e Claro, o día estuveche siguiente, 10 horas de coche ese Claro. día, o día seguinte son outras 10 horas e dices, buah, tío, é que si salgo ahora, Sí, claro. o sea, non me dá a vida, sabes? Que pasa? Que si che tocan as carrilanas de Esteiro me cago en diola, sabes? Estás 26 horas de festa, pero polo general... É que ahora que xa eso, hai unha cousa... Isto non sei se ten nada que ver ca pregunta que fiache, pero bueno, estamos aquí... Ti tira pa diante. É que hai, vamos a ver, eu rompo unha lanza pola xente que bebe. Así. Moi ben, xa está. Pois con isto, Titular. suficiente. Ahora nos podemos ir pa casa todos. Titular. Quero dicir con isto. Consumo responsable, falladers, que digas. Efectivamente. Porfa. Pero é moi complejo, vamos a ver, tú, pues, tal cual o exemplo de Rábade. Eu o día anterior tocara en Valencia. Entonces, noso trayecto foi Santiago, Tarancón, que dormimos en Tarancón, eso nun día, ao día seguinte Tarancón, Valencia, volver despois de tocar de Valencia a Tarancón, e ao día seguinte pola mañá Tarancón, Rábade. Claro, estábamos, o sea, eu perdí neuronas seguro nese trayecto, estaba desfeito, tal. Entón, claro, chego a Rábade, chegamos ás 9:00 e hasta as 2 ou así non tocábamos. É como, claro, e agora que faz? Porque se non bebes nada, o sea, non aguantas. É que iso é unha movida, non aguantas, literalmente. O corpo, eu, aparte, agora teño biorritmos de señor, eu ás 12 teño que estar dormindo porque non dou feito. Entón, claro, se non bebo, mal. Claro, se me poño a beber ás 9 tal, en modo fiesta, pues, Dios mío, ás 2 xa non dou articulado palabra. O sea, como, que faz? É que aí moi...
É moi complicado, É complicado medir as dosis de alcohol necesarias É que para sí, montarlo. porque, obviamente, é lamentable se bebes moito, pero tampouco sin beber non... Xa. É que o sea, sabes a non movida é o que me mismo. pasa a min, que por exemplo, teño un soño moi profundo, ¿no? Entonces, a veces nesa situación digo, pues me cago en Dios, vou para o hotel e durmo 3 horas. Pero despois levántome tan reventado que a peña di, guau, este pavo Sí. está totalmente drogado, Sí. sabes? O sea, non... É que aparte, é que es claro, que se durmes, pero non durmes o suficiente... É que quedas así. Exacto, como para descansar a full, é mellor non dormir, porque te levantas tal cual como a meme este de mierdón, sabes, do can este... Sabes, esos memes, está moi ben ese meme, do can que ten como despeluxado, que dicen que ten les manioses, é buenísimo ese meme. Pois é tal cual, se levantaste así tal cual, e parece, efectivamente, que vas moito peor que se simplemente pues, non durmes e aguantas. Sí, que estás tomando birras e Sí. tal. Ese, Ai, mi madre. ese é moi bon meme, uf, Chegamos fotografía para que non Ese que soubera bajan ver. en postproducción. Dios, pues sí, pues sí. Carai, rapaces así a todo, estades nos falando aquí dunha cara del artisteo. É que o Yo mundo non sei. É que además nós somos uns putos haters desas movidas. Sí. E Sí, é que- todo o que sea isto encanta. Aparte, no, claro, no episodio anterior que eu estuve vendo vídeos en Instagram e tal, claro, vayan os rapans, que son a cara A desta cara B, que é como jaja, risas, luminosidade, tal. É que Y ahora- veíamos os peores aquí que podíamos ver, Pero de sinceramente. repente baixonazo. No, Sí. no. No, pero Iba. bueno, dentro de eso, alegría, O sea, Sí, por risas supuesto. e tal, pero... Alegría relativa. Alegría relativa, sí. A ver, pois para alegrarnos un pouco, a ver, tamén vos queríamos preguntar por o mellor momento que tivestes cun fan. A ver, o máis alegre ou o máis aleatorio, bueno, non sei. Algún moi loco, O sea, por exemplo, unha vez con unha chica en Pontevedra, bueno, tiña antes un grupo que era Esteban e Manuel, Sí. e estábamos facendo a nosa gira de despedida e tal. E de repente unha chica aparece aí e dime, o sea, ven un rapaz e dime, mira, te puedes hacer unha foto con mi novia e tal. E eu, joder, de puta madre. E ven a chica e así que como se me acerca, está así. E a medida, o sea, en 2 metros fixo. Sabes, e empezou a ter unha expresión de horror, tío, que flipas, eu en plan. E chega e de repente dame un abrazo e empeza a chorar. E eu en plan, que cojones está pasando aquí? E dime, por favor, no os deshagáis, sois el grupo favorito mío y de mi novio, nos desconocimos gracias a vosotros, todas vuestras canciones son nuestra vida, joder, es que no podéis deshaceros porque es que siempre que tocáis vamos a veros y es precioso y joder, es que nosotros nos enamoramos gracias a vuestras canciones y yo en plan, Colapso. tía, ¿qué me estás contando? Y sí, tío, y desde entonces, joder, a Pava, pues seguimos en Instagram, siempre vemos bolos, en plan de, tía, si quieres vir, joder, avísame que ves y tal y cual. Y hostia, además, nos daquela, pues tampouco tiñamos, o sea, levábamos un ano e pico tocando, sabes, eu non sabía que había esa posibilidad coa peña, sabes, e me quedei voladísimo, en plan, buah, tío, non pode ser que alguén que non conozco Xa. esté así por nós, sabes, eso é loquísimo. E creo que foi así das máis... Claro, eu Locas. cóstame pensar... O sea, eu, en general... bueno, sí, seguindo un pouco no lore desto, pero é que é verdad, toda a parte así de saber que pues cando alguén che ven a falar así como nese registro, a mí eso sí que nunca me pasou, pero nese registro así como efusivo tal, eu foi moi nervioso, moi nervioso, pero como que físicamente o meu corpo pues sí, está afectado logo, como de, pues sí, como que me sinto como responsable de ser super épico e tal, cando non, a mí non dá pa tanto a persona, entonces como eso, poño super nervioso, en eses momentos non vos pasa como que, bueno, sí, pasa todo o mundo, creo, como que todo pos tan tenso tal que olvidaste do, como que borras o tal, entonces non é que ti hai un, cando ven falar alguén así, solo poñer o piloto automático como de concejal de hombre, moitas gracias, un abrazo tal, pero porque non sei como, claro, non sei como actuar senón, porque eso, poño moi nervioso e aparte teño sí que ese rollo de que non sei gestionar un comentario tal, así positivo, é negativo tampouco, verdad? Pero que cando alguén che vai falar así tan efusivo, non sei como corresponde, que dices? O sea, como reaccionas a eso, no? Claro, entonces non, a verdade estaba pensando ahora e digo, claro, que non teño un recuerdo de algo concreto.
Sí, que non sei, eu paso mal neses momentos, a verdade. En eses en casi todos os momentos, en general, pero neses en concreto é unha cousa, bueno, eu si vos podo contar outra que, bueno... Sí, colle tú a miña. Joder, o ano pasado no Surfing de Lérez escríbeme unha pava e dime: mira, tío, que vuestra canción Boyanca Costova, Muñeira de Interior, é a canción de mi vida como un mozo e que lle quero pedir matrimonio, entonces quería que no voso concierto, antes desa canción, pois estemos compinchados e lle pedimos matrimonio aí ao chaval e tal. Os tres. Entón eu xa claro, en plan, pero que me estás contando? O sea, que unha peña se vai a casar Coa nosa canción. con nosa canción e se van a pedir man no puto bolo. E eu en plan, tía, lo que tú quieras, tal, o sea, facemos o que sea. E joder, e no puto momento ese o pavo non sabía nada, obviamente. Entonces, de repente acaba a canción, entra a chica polo escenario e eu en plan, hombre, non sei como era, Bea ou algo así, en plan, que pasa, Bea, como andas, tal? A ver, que nos quieres decir? E xa poño o micro e a chavala do que choraba non daba falado, sabes? En plan, buah, es que suba, non sei que. E eu tan, buah, tío, increíble. E buah, estuveron aí morreando non sei canto tempo, buah, foi a puta Non mo hostia, regalaron tío. como un bonsai ou algo así? No. ¿No? A mí soname que se pavos deron un bonsai como bonsai? símbolo de su matrimonio ou algo así. Eu soname muchísimo, tío. Pues te lo Cibrán, Eu soname moito esa historia. O día do surfing, imagínate Sí. que eu soñei... Ou igual o sí. ten Marcos, o hijo de puta. Eu penso que sí, Eu soname moito isto, pero igual... Marcos, devuélveme mi bonsai, cabrón. Non sei se todo loco perdido con isto, pero eu penso que sí, soname... Pero bueno, igual... Que foi o día que toquei o desposano? Sí, eu penso... Bueno, eu penso. Bueno, aí queda iso, un saúdo pro bonsai tamén. En fin. Pois sí. Bueno, seguimos. Nada, que estamos embarrancando moito nos festivales. E vamos a falar de cousas que pasaban no verán en xeral. Festivales. Playa, estivemos falando xa ao principio, todo isto. Playa e sol. E queimarse. Exactamente. Guiris, E fo de fodechinchos. Odio frontal. Para, que hora no, Ahora de repente no. Vamos a ver. Vai, como... Cuidado. Pois sí, muchísimo. Hai un nuevo Nuno aquí. Vamos a ver. O outro día, xa fai. Tocamos no Smorga Fest en Sarria. Claro, en Sarria hai moito peregrino que non é precisamente xente de Villalba que vai a Sarria, pois hai o guiris a dolor. Un señor estadounidense de Texas, depende de como digas, ben ou mal, eu digo Texas neste caso. O tipo ao acabar o concerto, xa un puril e tal, un señor, o tipo empezou a dicir en inglés, o cual non me acordo as palabras textuales, pero máis ou menos traduzco libremente, que lle encantara, que very nice rock and roll ali no que fixéramos no escenario, non sei que tal. Eu de repente como, un pavo de Texas está me dicindo que, o sea, xa son un rockero de verdad. Entón eu dixe un abrazo e dixenlle, que isto tamén, madre mía, vaya personaje un día, en plan, bueno, pues ahora que unha persona de Texas me está dicindo isto, ahora xa son un rockero de verdad, non sabes canto significa isto para min, eu abrazando ao paisano, o paisano mamadísimo, pero claro, xa din a volta, xa estaba dando chapeo el, sabes, Dios mío, isto significa moito para min, con un tipo que igual esta era mentira, que imagínate, pero eu ali abrazando, gracias, de verdad, pero enchido de gloria, rollo de, pero somos Motorhead, como, ahora sí que sí. Entón, agora eu son... Pareceme ben todo. En plan, que suban os alquileres, todo, e digo, sí, veña, pa diante. Sí, ahora xa todo me... polo reconocimiento todo por ese señor de terra que igual internacional. se acorda do rollo, pero xa digo, foi como, ok, moi ben, vale. Nada, pois un claro señor que de Texas comprou a Nuno para todos os Sí, fodechinchos no. e os guiris que vayan por acá. Aparte, pasa nada. eso pásame como as casas abandonadas, logo. En plan que... Como? Que as casas Sí, o que sí, que ao principio, uns míticos vídeos de Feral Cat, Rescue, tal, de que ao mellor ao principio eu son como, Dios, odio os guiris, malditos estadounidenses, tal, non sei que. Unha unidade guiri dame medio cariño, tal, e digo, pa siempre contigo, sabes? Entón, ahora xa estou nese barco. Moi ben, Bueno, despois Pues está nada. outro Pero tema. que diga Chicho, efectivamente, Team odio. Eu odio os putos guiris, a verdade. É que me parece que se están cargando Santiago, Galicia e o mundo, tío. Entón, pois, claro, que pereza, tío. O sea, e además, con ese puto rollo de libertad, de mierda, de... Sí, tío, de no, yo tengo derecho a...
tocarte los cojones de tal forma que non podas dormir na tua ciudad. Pois non, tío. O sea, e despois esa peña é a mesma que di, no, si vienen de África, que vengan con nuestra... O sea, Sí. con nuestras normas. Pues tú, na miña ciudad, cas nosas, tío, sabes? E nin bandeiras de España, nin peña andando en dirección prohibida en San Pedro, nin... Andando en dirección por como Joder, coas putas bicicletas, tío, que tú vas subindo San Pedro e veñen putos guiris a 60 así, sabes? Tumbando, que dices tú, pavo, aquí vais a patas, tío. Claro. Sí, que, a ver, o turista en bici é un melón, Sí, tío, e, bueno, e sobre todo os putos alquileres, tío, que ao final... o sea, non sei vos como vivides e tal, pero eu vivo solo. Ao día. Eu vivo solo, tío, e ou preparo 600 pavos ao mes ou non... No, é unha locura. Sabes? Eu, non mola eso, tío. Jova, un piso no que literalmente vivín eu varios anos, no ensanche, non sei canto pagábamos, éramos 3, non sei se pagábamos, isto non é nada veraniego, pero whatever. Non sei se pagábamos 500 euros, unha cousa así, e agora vino 800, agora, vino 800 fai nada, é como, guau, tío. Se anima nada. Sí. Claro, tío. La cara divertida del verano, los rastreadores, aquí estamos, alquileres, mal, camerinos, unha merda, non sei que, fuera. Guiris, fatal. Verano cancelado. Cancelado, xa está. Bueno, chicos, outra cousa que tamén hai no Brao é o amor. Hai moitos amores de Brao. Pero bueno, non só hai amores de Brao, porque tamén hai... Siempre que te digo de quedar, te pones una excusita. Tamén hai moitas situationships e moitos desamores. Entón, bueno, nós non é que queiramos meternos por aí nas vosas cousas, pero vos vivistes máis amores ou desamores nos Braos? Wow. Carallo. A tope, pero a ver... Podemos volver a rajar dos guiris tamén, No, ahora vamos a rajar de nós mismos, que de eu- nós mismos, claro. Eu... A ver, é que eu tuve un moza toda a miña puta vida casi, entón tampouco tuve aí muchos amores de verano, no, pero os amores de verano que tuve, madre mía, tamén, sabes? Claro, É que o concepto amor de verano xa empezamos mal, sabes? Sí. Eu... Entonces- Pues pásame pues, tal cual un pouco como os que dicían dos cas abandonados, es un pouco. Entonces, claro, por unha parte digo eu, jaja, rock and roll, tal. Despois, claro, calquera unidade de persona dame un mínimo de afecto, xa como podemos casar xa. Entonces, recuerdos que teño así de amor de brao, pues, home, cousas así moi bueno, intensas, logo pola miña pajarada na miña cabeza emocionalmente así tal, que, bueno, eu que sei, ao final non me esperaba isto, non me esperaba esta pregunta, entón non sei ben. Teño chistes para casi calquera cousa, pero xusto Pero para isto estou... Bueno, Sí. Eu estou me acordando de un amor de verano que non se vai a poder comentar, pero que che comentarei despois e nos reiremos un montón. Off the record. Meu. Sí. Bueno, un crash de verdad. Tamén pinta ser un crash de verdad. Hostia, pues ahora teño curiosidade por saber de verdad. Cortamos Solo os micros, diré cortamos... Valladares. Pepe Valladares. Ahora non Esa non voz caes, señor, pero ¿qué? Valladares. Pero cando fun tocar eu, cando fun contigo. non podo dicir nada máis. Dios, pero... Para. Uf, pero non acabo de... Estamos vivindo un momento de tensión. Sí, non vi. Pero mira Interna. que solo ese curso... É que o Pedimos mellor de perdón. todo é que ahora non entendes nada e cando cho conte vas partirte o cu, pero... É que, sabes que pasa? Pues, é curioso, porque desa cousa solo me acordar de todo, máis do que incluso me gustaría, era non... É que foi das primeiras veces que fomos xuntos, tío. Entón... é As que- primeiras veces que fomos xuntos fun contigo a Valladares, ou dos rastreadores. No, foi o meu. Cando ainda era en Covid, Que era con Joao. estaba Joao, espera que me Que é o da pandemia, tío. que es COVID, Joao. Dios, hai algo aí, teño algo, COVID. Xa che Joao. contarei, home. É que outro día... Pero dame algún dato, un... É que outro día con Jesús recordei a historia e estuvemos partindo o cu que flipas, tío. Dios, pero tan loca, pero que... Sí, tío. Está coronando. Bueno, Pero, eu- dame Perdón, un algo, un flash, Xa unha sai, palabra xa en sai. clave, un... Xente quería ir en coche con xente. ¡Boh!
Bueno, eso non, bueno, a ver, claro. Nuno Pico estáse poñendo rojísimo. Buah, que vergo... No, a ver, que sí, no. Claro, a ver, é que no, a ver, se non era amor non era, o sea, amor non era a palabra. Pero era moi gracioso. Sí, bueno, no, a ver, eso entra máis na parte, pues eso, dos festivales de exaltación de la amistad e tal, pues había un día. de la amistad. No, pero non o contes, joder. Vale. Pues no, bueno, Deixo pa privacidade. alguén que había un sobrevolou, despois, madre mía. Estou pensando moi mal, vou me cuidado, Despois dun bolo de Ortiga en Valladares, alguén poseído pola música, por el ritmo ragatanga, como dicían las Ketchup, bueno, pues houve unha oferta no aire, en plan, pues ahora podíamos Tomar un café. Exacto. Eu logo, pues, non é que me chegase a marear físicamente, pero como que me logo o nubileime un A pouco. cafeína era o que ten. E xa. Claro, así contado non é moi épico, pero desde dentro é bastante... Sí, vívese distinto. Dios, Eu facía saco... anos que non pensaba nese momento. No, no momento pensei un pouco mal, a verdade, pensei un pouco Eu mal. rinme, tío, todo o que podía rirme. Sí, no, eu... Sí, buf. Claro. É que amores de verano pásase mal, pero depois queda anécdota, que é o importante. Sí, no, xa vos digo, isto amor non era. Non Bueno. Era, sí. Lo que sea. Sí. Roneo de verano. Sí, buf. Exacto. Sí. Pero bueno, pode servir de inspiración todo isto, Sí, claro, xusto para o meu estilo musical e para as letras que eu faigo, non. Ao mellor para... Igual, bueno. Para eu que sei quen, non sei xa Para todo. los rastreadores, ¿no? Sí. Ao mellor entraría máis nun tema de Raúl Alejandro, ao mellor, que nun tema de Grande Amore. Sí. E digo eu, xa que falades de Los Rastreadores 2, vai a ver. Estamos aí, Sí, aí, estáis pero en ello. é que estamos a moitas cousas, entonces claro, é que Bueno. é moi Pero moi está en complicado. mente. Está, sí, en nuestros corazones está aí. Ahora só falta que esteña tamén no mundo real, pero Moi ben. Con iso quedamos, con iso quedamos. O sea, como mínimo, ahora que é 2023. Efectivamente. antes de morrer sacarémoslo seguro, eso vamos. E eu espero que como tarde 2025, ¿no? Sí. Bueno, como a Casa do Dragón. más tardar, sí. A más tardar. Sí. Vale, bueno, Aí aceptamos. podemos esperar un pouco. Vale. Sí. Bueno, outra cosa que facemos no Brau, que temos máis tempo libre, supuestamente, é pasar tempo cos amigos. E además, agora que estamos na idade precisamente, Ajá. Buah, que me tocaba. Lo de Valladares. Quedeime loco, Buah, tío, que eu me parto. Sí, facía moito tempo que non me acordaba disso, que malo pasei. É que aparte eso foi antes de antes de ir ao psicólogo, que eu, bueno, claro, bueno, unhas cousas que pero non foi o motivo de... No, de que, vale. non foi desencadenante, pero é o tipo de aí sí que cuidado, eu, se agora vos parece que estou, que obviamente, legítimamente vos lo parecerá, que estou así loco e tal, sou moi nervioso, tíesme que ver antes de ir ao psicólogo, Doi fe. A que sí, comparado, ahora son prácticamente... Ahora controlas máis as túas emocións. Porque antes, igual lle decías al uno, tío, non hai auga. Saltaba. No, tío, pero como si estuviera Putin entrando aquí, ¿sabes? En plan, Dios, pero como non hai agua? E en plan, tío, non hai agua. O sea, Non pasa nada. Sabedes o Pero, tío, o da película de esta puta madre. o da película esta de Pixar dos sentimientos, Sí. o rojo que pues era pero cousas que ni siquiera realmente dicía, va, pasame igual, tampouco. Pero como me dices eso? Sí. Bueno, bendita terapia. Dios, que Nada máis estaba dicir. dicindo, perdón, que Xa non me acordo. De pasar tempo cos amigos. Sí, sí, eso. Sí, nada, que hai que pasar tempo cos amigos ahora que estamos no tempo, pero bueno, que cada vez se nos fai máis pequeno o Brau, cada vez nos veñen máis obrigas en riba, e disto fala moito o non vos queda, Companuno na vos de que música. ano sodes? Eu do 2000. 2001. Ainda vos queda o duro. Que nos queda? O duro ben agora. Como? Porque mira, pasa unha cousa, que xusto con esta canción. Máis duro. Esta canción eu fíxena cando estaba, pues, efectivamente, a punto de facer 25 ou xa os fixera. Bueno, se non os fixera estaba a punto. E claro, estaba nun momento no que, pues claro, os meus amigos cos que vin de Burela a Santiago, os meus amigos de toda a vida, que son Dani e Xosé, claro, sempre vivíramos xuntos, sempre estábamos xuntos, o Brau para nós era, pues efectivamente, ir dunha festa para outra xuntos. Claro, eso is no humor, o sea, Se acabou. adiós. O sea, se nos vemos ahora unha vez no Brau, en Ortigueira ou eso, ou no Armadiño ou tal, dá moitas gracias. Entón, claro, eu esa canción que é como eso, un alegato a tal, é realmente, pues casi
unha elegía, porque xa non pasaba. Eso, para min, da vida adulta é das peores cousas, sin duda. Home, quer dicir, tampouco cunde fazer a declaración da renta e ter que arreglar o coche, quer dicir, son gestións que non tan guai, pero para min o peor da vida adulta é eso, é de estar físicamente lonxe dos amigos, eso é... Que veraniego! Que veraniego Verdade, se estamos está quedando quedando. chulísimo, vamos. Non pasa nada, recollemos vibras veraniegas porque hai aquí un elefante do que non estamos a falar, que son las verbenas. Claro, é que eu... Claro. Desto viñamos a falar, o que pasa que Ina de polo por riba- camiño... Ina de por... Sí, en Barracabos 80 de por riba metímolo mal porque non era las verbenas, era... A ver, Leila. Ah, Era las Las verbenas. verbenas. Eso. Bueno, da igual, isto corta... No, isto queda así. nada. Lo siento, falladas. No, Eu penso que vais ter que cortar todo, porque estamos aquí... Aquí non se corta nada, que hai que ir aquí o vexa, que Mira, no. facedes como o rollo este de Quevedo cantando no universo sobre mí. En plan, colledes a nosa voz e sintetizades e que diga cousas alegres de verdad. É o carallo. Eu míame igual, que aínda que sean mentiras, puñedo igual. A ti censuramos todo o tempo, non? Oíamos pitidos, oíamos cancións. Bueno, o caso, as verbenas, como nos gusta aquí na Galiza unha boa verbena, que algo pasamos, e cantas cousas pasan nas verbenas, Leila? Sí, eu creo que... Sí, ok. Nada máis que decir. Leila, polo teu apoio nesta condución deste fallado. Perdóname. As verbenas eu creo que son como casi o máis definitorio de Galicia. En realidad no, pero eu que sei, é un topicazo de la hostia, sinceramente, que, en fin. Pero que ten que ter pa vos unha boa verbena? A ver, non sei, ao final a verbena non é máis que comida, música e tal xuntos. E a min o que me mola é que, claro, nós como galegos témolo suprasumido e tal e cual, pero non nos damos conta de que é un oasis de realidade cultural en España, sabes? Porque, eu que sei, tú vas pa España e un sistema así de festas e tal, en Asturias hai un pouco, e o mellor en algunha parte de Castilla e tal, pero en realidad ti unha festa dun pueblo é unha disco móvil Sí. cunha lista de Spotify, sabes? Entón, o sea, que se bebe calimocho e tal, e está de puta madre, pero joder, aquí temos un sistema de peña que monta conciertos ultra gordos, quero decir, nós hasta que podamos ter a produción que tenga Panorama. Igual nunca. E non é que igual nunca, é que Rosalía é un pouco esa liga, sabes? Quero decir, unha peña que viaxan, eu que sei, 30 personas como mínimo no show, que teñen esa cantidad de datas, pues eso é loquísimo e é maravilloso, e eso solo pasa en Galicia, non pasa en ningún sitio máis. Entón, eu creo que xa máis unha movida cultural e de patrimonio inmaterial que de forma de festa, sabes? Ao final é eso, é un sistema de creencias e de formas de facer moi concreto, moi noso, e que creo que hai que manter e que respetar, non? Porque ao final que todos o temos asumidísimo, é o que nos define e o que tal. E a mí o que me jode que moitas veces desde a sociedade que conformamos, pois como que ten daselle un valor non negativo, pero sí en plan de... Que se fai de menos, ao mellor. Sí, Sí, en plan de... non sei que. Fixos así sempre, tal, tampouco é pa tanto, sabes? Non é... Estamos moi acostumbrados. E eu despois penso e digo, hostia, tío, pois a min as verbenas, o sea, non porque eu faga ese tipo de música, senón eu creo que a Nuno tamén, ou a moita peña, a nós permítenos vivir da música en Galicia, tío, porque ao final, claro, faz festis que podes ter dous á semana, X meses, pero, tío, festas de concellos, festa do marisco de non sei que, festa da troita, festa do queixo da Arzúa, festa... Sabes, hai 30.000 festas, tío, no que hai un montón de... Joder, pois de reclamo de ocio, e que, tío, e que aquí... Pois a Panorama toca 120 veces ao ano e revientas 120, sabes? O sea, Rosalía, se toca 120 veces ao ano, non as revienta todas. Reventa ela. Claro, reventa ela. E, bueno, desde a Panorama tamén reventan, pero quero decir, son peña que curra moito, que fai as cousas moi ben, e que creo que teñen moito máis valor do que se lle dá moitas veces. Que eu tamén creo que
moitas veces o do valor que se lle dé depende pois tamén dos gustos musicais, xa non só musicais, senón do entorno cultural no que se criou unha persona. Entón, a ver, eu pa min, o sea, a verbena obviamente é parte do meu ADN logo. É o que hai, quer dicir, a min, obviamente, eu non me poño, un disco do Combo Dominicano na casa, pero quer dicir, igual que tampouco me poño un disco de Tusta Morla, quer dicir, que hai rollos que simplemente non escoito, a ver, non escoito na casa de... Que son pa outra cousa. Exacto, pero tal, o que sí que é certo é que a min, eso, eu a día de hoxe o que máis escoito, pois, pode ser eso, Black Sabbath, Motorhead, grupos así. Ok, eu podo pretender que eu son Ozzy Osbourne, ou que son Lemmy, ou que son Patti Smith, vale, pero non é verdad. Tampouco son Lito do Panorama, claro, pero sí que é certo que eu, na miña formación dende neno, tamén porque nací a mediados dos 90, é verdad que é dunha época moi concreta, alguén que nacese nos 70 e pico, ou si xa non aplica para esa persona, pero para min sí. Eu criei-me indo a concertos da Panorama sempre, e eu que vos falaba un pouco antes off the record, ora vexo vídeos de Lito, o cantante, non do que fala o documental de Carlancas, de Lito do cantante do logo, tal. E vexo e digo, pero eu reproduzco isto nos meus... O sea, a miña actitud, eu a pesar de que fago música diametralmente opuesta a das orquestas, eu na miña actitud no escenario hai algo, por como son eu, que imita isto. E a min, sí, non sei, gústame, quer dicir, gústame porque tamén, claro, como criei-me neso, influeume eso toda a vida, entón vexo moi reflexado. E iso, xa vos digo, a margen de que pois eu escoite ese tipo de música ou non. Pero que ademais esa peña son uns putos animales de escenario, é dicir... Sí, para min ten moito cariño, o sea, digo totalmente en serio, e sei que agora hai moita reivindicación de eso tamén, como desde a ironía e tal, eu digo totalmente en serio, eu vexo, Lito ten moito carisma, ten máis carisma que o 90% de cantantes de grupos que me flipan. Sí. Quer dicir, eu vexo, joder, e non o digo por empatar, nin por quedar de Dios, que transgresor No, pero que ademais seguramente a Lito lle pase eso porque Lito seguramente deu máis bolos que o 90% dos grupos que nos molan. Seguro. Entón, claro, é un señor que leva... E tamén ten gracia natural, aparte de eso. Claro, pero leva décadas e décadas dicindo arriba insertar pueblo e facendo así. E tío, todo puto Dios facendo, me cago en la puta. Sí. Sabes, entón, tío, que sí, que é un señor que ten unha orquesta en Galicia de puta madre, tal, pero tío, ese señor é Dios, sabes? O sea, para mí xa vos digo, ao margen de que efectivamente, musicalmente, non creo que compartamos gustos ni nada, pero a min flipame ou a performance, flipame moitas das cousas que fan. Unha vez eu vinos en Burela nunha das xiras que fixeran que iban vestidos como de faraós, pero no espacio, un rollo así, tío, que o sea, a min por como solo fai Iron Maiden, sabes? Pero ni siquiera, porque Iron Maiden como que pega un pouco coa música, pero isto non pega nada, non pega nada, e a min, por como son eu tamén, de que me gusta eso, gústame, pues eso, son Monty Python, entón tamén me gusta, é dicir, para min está na mesma liga, ainda que non seña, ainda que non faigan con esa mesma intención, pero, que alguén este cantando Que hiciste abusadora, vestido como de faraón, salindo dunha nave, e de repente un descólgase, hai como un lucerío, fuego, yo te esperaré, de repente digo, pero isto, o sea, a min, por como son, obviamente me ten que, despois podeme poñer a coraza de, no, es que a mí lo que me gusta es el underground e el punk, tal, ok, o que queres, tío, pero a min apélame eso, vexo eso e digo, ole, tío, e sin embargo, New Order, que é un grupo que... Si che mola o punk e o sea, quero decir, hai moita peña que non lle mola eso, pero mola a Iron Maiden, por exemplo, que é como 700 veces máis teatral e máis... ou non, é o mismo, para mí é o mismo xogo de tal, claro, si, eu que sei, eso, eu vexo, é que agora estou moito nos vídeos de Lito, pero eu vexo vídeos de Lito e digo, buah, tío, eres un frontman da hostia, e sin embargo, eso, New Order, que é un grupo que me flipa, que sí que os coito na casa e tal, vexo vídeos dos tipos en directo, e fun ver ao baixista, bueno, ao ex-baixista, ao Peter Hook, ali a Porto tal, é como, buah, tío, non conecto, é a tua música mola metal, pero, non me... E que despois moitas veces, a min o que me toca un pouco os huevos desas críticas é, no, es que musicalmente es unha mierda, e dicho un pavo que escoita mellor un estilo que é baixo e batería, yo digo, ok, esa opinión me parece que che pode molar, quer decir, que claro, pero quero decir, pero, tío, tú estás dicindo que unha movida X é unha merda cando tú estás escoitando algo moitísimo máis simple, moitísimo menos, eu que sei, evolucionado e tal e cual, entón é como si tú vas a casa Marcelo
cuns huevos fritos e dices, esto sí, pam, isto sí. Que che poden cundir máis os ovos Sabes? fritos. Eso, eu que sei, Que tampouco quero decir que a Panorama sea Casa Marcelo, pero, tía, Panorama son moitas horas de show, moitas máis que... O sea, quero decir, tú vas a ver a unha banda grande e toca como moito hora e media, 2 horas. Sí. A Panorama todos os días toca o doble. Sí, seguramente. Entón, non é só que toquen o doble, é que teñen que montar o doble de temas. O sea, hai 15 personas aprendéndose, pois eu que sei, 60 cancións, nós que tocamos nun bolo, 16, sí, sabes? sí. Entón, é como, guau, tío, esta peña sabe moito, é moi boa, de feito, todos os que son instrumentistas de orquesta, seguramente son os mellores instrumentistas que hai en Galicia, sabes? O sea, o teclista da Olympus, tío. O sea, non hai ningún pavo tocando jazz por aí que toque mellor que ese, sabes? Entón, Vale, eso non sabemos. Eu non eu sí que sei porque é o meu Quer dicir, tal, que, sí, pero, sabes? jo, eu ao margen xa deso, que claro, tampouco sei juzgar si, que sei, si calquera fulano que toque por aí adiante toca mellor que outro, eso non o sei, pero, jová, eu a margen de calquera racionalización que faiga a posteriori ou tal, a min é que me vexo eso e gusta, o sea, tócame, entón é como, pode dicir, no, pero está mellor ou peor por isto, ou toca mellor ou peor, ou pode justificalo como, jaja, no, a min vexo, e xa vos digo, poñome un vídeo de no que sale Lito disfrazado do Joker, que non sei por que sale disfrazado do Joker, cantando, pois eso, la ventanita del amor se me cerró, e digo eu, tío, a min isto gústame, e reconfórtame que hai seña así o mundo. E despois outros grupos cos que en principio pois compartiría máis tal, pois non me pelan tanto. Entón é como, pois sí, non sei, é único Xa. logo. Vaya chapos como estar aquí de... Nada, chicos. No, que a Panorama é hostilito tamén, tío. Sí, Nah, eu- un besito palito. Nah, Lito é, de verdad. A min hai unha Trae cosa- de Lito, A min hai unha cosa que me preocupa, que é quen vai ser o sucesor de Lito cando se jubile. Pois eu, tío, quero ser eu. Eu gustaríame ser, o sea, jová, eu... Pois, tío, te xa unha canción con Fátima Pego, solo che falta afeitar a cabeza. Sí, tío. É que eu, fora coña, a min, o sea... Eu vexo un parecido, Eu pa min, claro, supoño que a el, pobre home, se escoite eso dirá, pero que dices, chaval? Pero eu digo, pues me cago en tal, tío, pues sí, tío, eu quero ser, o sea, quero ser así. Bueno, sí, o sea, eu, xa digo, quitando a parte musical, que, home, sí que se gustan outras cousas, pero o acting, o sea, é que a min fascíname ese... Podría estar aquí solo unha hora falando de Lito, facemos un programa especial dele. Estamos falando moito de Lito, pero non dixamos nada. É a foto que temos no marco, un 10, edit feito por Claudia, creo. Claudia, efectivamente. Sí. Arroba Claudia Teta Boa. Exactamente, la mejor. Un 10, simplemente. Bueno, continuamos. Outra cosa non sei, pero Mira, nas niños, festas... ahora hai que meter un vídeo e tenemos el Mac bloqueadiño. Bueno, cariño, eu iba a facelo fora de cámaras para poder cortar. Xo jodiches. Nada, sigue. ¿Qué pasa nas festas? Pues muchas cosas y tenemos sempre un montón de anécdotas y parece que si non pasa algo así como moi tolo, parece que a festa casi non conta. Así es. Entonces, saímos á rúa a preguntarlle á xente para que nos contara anécdotas súas de festa. E vamos a puñelo ahora en un minutito. Mentres non entra eso, aproveito para contarvos unha cousa. Eu unha vez fun a Madrid. Por qué? E estaba eu por un casual. No, tú non estabas. Vale. Fun a Madrid porque había un rollo, porque vamos a ver. Eu teño un problema. Punto. Vamos dando como píldoras. Eu non sei, logo, cando collo o ritmo de andar por aí dun lado para outro, xa despois non sei parar, non dou estado na casa. Estou na casa e síntome que estou, pues eso, fomo, todo eso. Pásame muchísimo. Sí. O sea, como me cago en tal. Estou aquí un viernes que non estou en... Podía estar facendo outra cousa, estou aquí encerrado sen facer podendo nada. estar conducindo hasta Calatayud e volvendo a ver que fai na casa. Entón, díxome María Grep, que había unha... Bueno, non vou dicir o nome, non pasa tampouco mataron a naide, pero que había unha festa destas de... Joder, que son itinerantes, ou como se chama... Brech. Sí, Brech, Bien. sí. É que iso... Brech. Brech. É unha Son festa. estas que levan a famosos, Exacto, é exacto. así. Moi bien. Ah, pero en plan discoteca que leva Rafa Mora ou algo así. No, pero Bueno, en plan, a levan ver, rollo... espiritualmente casi, Tipo pero... a Emilia ou Duki. Sí, Exacto. A mí xa me parecía que non pides, o sea, decía, temos unha invitación de sobra para eso, podes vir tú, eu, hostia, pero o sea, tan baixo, tan umbral de, quer decir, pode ir, pero seguro, sí, eu, joder, pero entón, claro, é que eu xa me dou conta, si podo ir eu,
non é unha festa que vai a Duki, e se é unha festa que vai a Duki non pode ir eu. É que a ecuación é... Bueno, tío, Bueno. unha vez casi acabamos no cumpleanos de Paco León. Eso é verdade tamén. Uf. Sí, é porque non quixache tú, cabrón, que non quería volver no coche. Bueno, o rollo é, vamos a ver. Estades Bien. comparando a Paco León con Mauro Ezequiel Lombardo? Pregunto. Marce que Lombardo é Duki. Por supuesto. Sí, está O de sea, Home. eu que sei que casi acabamos no cumpleanos de Paco León Porque un señor moi majo ofreceulle a Chicho. e eu dixen, tío, mátate, tío. Eu estaba así en plan, tío, por favor, vamos. Porque era o fin seguinte, había que volver en coche. Yo en plan, Eu, tío, vamos, non vou ir ao puto vamos. cumpleaños de Paco León, o sea, antes prefiero Tío, eu iba, pero guindarme vamos, de un cabeza. puente. Pero non o conocedes de nada, non? Que vamos a Quer conocer? decir, Pero eu quería conocelo, É joder. que indo por encima, sabes? Se non fora colega, pues tal, pero... Total, o rollo este foi que foi unha festa esta. Eu xa me parecía que había como o filtro era, o sea, pasaba demasiada xente para que fora tan exclusivo. Efectivamente, ao final era todo madrileños random ali, nunha discoteca. Que pasa? Que se podía vapear nesa discoteca. Tu dixen eu, párate, que me compensou vir. Porque fun adrede a Madrid só pesto, pero claro, podíase vapear. Entonces, amablemente, fun ali xunto dun muchacho que vendía vapers e tuven toda a noite chuchando yo a vaper. Pum, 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 pum. Non facía outra cousa. E non, tampouco non me vin casi nada, porque estaba ocupado vapeando. Entón, pum, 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 pum. Isto que me mareei, claro. Deume como pues, unha especie de amarillo de vapear. Entón metinme pa unha barra da que supuestamente era a zona VIP. Pero a zona VIP tampouco eu non vira ningún non famoso. había VIP. Que pasa? Tampouco os conozco, eu non lles poño cara, entón claro. Pode ser claro, que hubiera claro, eu se non é Bisbal ou se alguén así de viejo, eu non sei quen é naide, logo. Entonces, eu estaba medio mareado. E boteime así contra unha barra. Apoyeime así. Todo isto, obviamente, siguiendo vapeando, porque eu estaba mal, pero eu, en plan, morría co... Morir matando. Exacto. Eu así, pum, pum, pero moi jodido, nivel que a camarera estaba me mirando así, rollo de, buf. Eu así apoyado. E vin que había como unha persona que quería pedir na barra, e eu, no. Sinto, eu daqui non me vou mover, porque estou moi... Isto non dicía, isto pensaba eu. Non me vou mover, tal. E a persona como que tampouco me dicía nada, pero amablemente quería incorporarse. Eu daba así total. Hasta que a camarera me mirou como a quen, a ver, por favor, podes ir. Eu, nesto, que eu estaba moi jodido, como nas películas de vaqueros, o borracho do pueblo, tal. Estaba así, giro, e a persona que quería pedir era Laura Escanes. Sí. E eu estaba rollo... así. E non apoiado na barra que non se tiña. Non lle nada, ni nada, obviamente, foi como, buf, Laura Escanes, chaval. Bueno, hasta que conociches. Bueno, a ver, sí... O sea, non crucei unha palabra con ela, pero o momento... Non, dijo que conociches de que reconoces. Ai, sí. Pero mire, pero pongan que reconoces a Laura Escanes, seguro Claro, que é home, máis Laura Escanes é famosa. famosa, joder, sí, claro. Pero, Juli, seguro que vería xente máis famosa ou non? Non sei. É que non sei quen é máis famoso que Laura Escanes. Quen é máis famoso que Laura Escanes? Absolutamente nadie. Bueno, imos puñer o Ah, sí, vídeo, eso, xa temos. Anécdotas da xente. Podedes nos contar así unha anécdota graciosa que vivistes de festa? Cun amigo, compráramos unha botella, tiñamos como 16 anos ou así. Era no Santiaguiño do Monte, en Padrón. A botella estaba toda chea de terra, non tiñamos para beber daquela porque ibas a tal e pedíancho carné. Parecía agua, totalmente. E nada, empezamos a beber tal, e a medida que íbamos bebendo, o meu amigo xa empezou a chorar, non sei que, tiñamos que tal, empezar así, e de repente o meu amigo desmayouse, vir a ambulancia e todo, é unha historia do carallo. A ver, mía no, pero bueno, una amiga sí que resulta que el otro día justo en una verbena estaba sonando el Bulería de David Bisbal, hizo la patada de David Bisbal obviamente al hospital directa. Isto foi unha vez que estaba en Santa Comba e iba un poquinho perjudicado. O DJ puso aí un perrotemazo a de un miudiño e empezamos aí a facer unha roda. E claro, xusto os míticos rapaciños fixeron botellón ali. E había unha botella de aspecto cilíndrico e resbalei un poquinho abrí na cabeza. E cando me despertei estaba no chan e estaba unha amiga miña, bueno, tiña a man apoiada aí na sangre, na cabeza e tal, e dixo, "Liao, tranquilo, caelles e abriche a cabeza. Pero estás ben?" Eu, "O que? Me cago en Dios." Levanteime, non me deixou levantarme, e ve a ambulancia e preguntei, "A onde imos?" "O centro médico." Eu, "Bueno, pero podíamos ir andando que non quede tan longe." Pero nada, todo ben, que ao día seguinte xa fun ao hospital, dormín a mona e volvín a salir a noite, As míticas cousas de, eu que sei, meterte nun contenedor do lixo e esas cousas. A ver, así la más reciente, la Micaela. Y nada, yo me puse a hablar con unos de Murcia, tal, vale, y perdí el bus para Santiago. Y yo me intenté colar en algún bus de Coruña, de Ferrol, de algo, para cogerme un tren, pero nada, no había buses. Y nada, me puse a hablar con unas tías allí, yo en pánico,
diciendo, estoy en el medio del puto monte sin saber qué carajo hacer, y le hablé a unas tipas y le dije, oye, mira, no iréis para Carballo, para Coruña, tal. Y me dice, sí, vamos para Carballo, tal, ¿quieres que te llevemos? Y yo, sí, llévame, tal, no sé qué. Bueno, me dejaron en Carballo. Nada, llegué a Santiago y me habló la tipa por Instagram, la que me llevó, y resulta que era la presentadora del lugar. Trisha. Pues sí, tiña que ser Trisha, Qué fuerte. efectivamente. Bueno, así todo, o raparigo que abriu a cabeza era de Santa Comba, dixo, non. Na que últimamente @Iria, a outra Iria do Faiado, que é de Santa Comba, todo pasa por Santa Comba. Xa o dixo o noso compa profe Sixto, todo pasa por Santa Comba. Un saúdo a Sixto tamén, que se aínda non me falladar, seguro que vai ser. Ese Nalgún Sixto aí. momento. Sí. Pois eso. Bueno, rapaces, a pregunta máis que obvia. Algúa anécdota de festa que se poida contar? Ou non? Muchísimas, pero claro, ilegales a maioría. Claro, que se pode contar, Ou que non se poida contar. Logo poñemos un pitido táctico por aí e listo. A ver, vou pensar unha moi épica. É que, claro, son todo locuras. É que claro, A É que- ver, É que se nos metemos en gira con The Master, tío. Sí, claro, pero eso xa... Pero claro, no. Claro. Estos son as mellores historias, as máis graciosas, pero no, No se Off pode the record. contar. son Off the moi record. anticonstitucionales. Entonces, Mal, anticonstitucional sobre todo porque era na época do Covid e implicaban saltarse o toque de queda, pero tampouco é que foran... Non era... claro, pero en plan responsable, sabes? Claro, Pero- sí, Como son estes dous conceptos unidos? O sea, como anticonstitucional, Joder, saltarse... porque hai cousas ilegales Sí. que non son inmorales. Eso é verdad. Entonces tú dices, joder, esto obviamente, si me pilla alguén, pois non, o sea, pois me pode decir un par de cousas. Que está mal? No. Pois igual de todo tampouco. O que pasa que eu entendo que a sociedade ten que poñer unha vara de medir, uns límites e que hai que estar dentro deso. Pero, tal. Tal. Cago en tal, eu... É que... Home, eu, a verdad... Son moito, por exemplo, de aullar, logo, cando así como tirarme ao suelo, fingir que me dá... Poderías facernos un aullido, Non podo, porque favor. estou sobrio. Entón, Non Pero sale igual. se queres pechamos os ollos e facémonos xurobos así. xurobos por Dios, físicamente non me sale. Dr. Jekyll e Mr. Hyde totalmente. Sí, porque aparte eu dependo moito, claro, do público que decir, se está básicamente, se está Cecilia, se está a miña amiga Cecilia, aí sí que sí, jaja, pues tirarme ao suelo, aullar, facer como que me dá pues, ou se me sube un gemelo ou como que me dá un infarto mentres aullo. A xente suele pasar de min en plan de que se de verdade me estuviera dando aí quedaba, punto. Sí, eso tal. Despois cando xa fai tempo desto, claro. Cando salía con Dani e con Xosé houve unha época que bueno, imitaba un acento argentino que non existe, que non ningún argentino fala así. Berraba ya a xente preguntándolle, pero pues que é túa acá, eu, é túa, pues, a nada que fixeran, a Hostia, nada. o que pasa é que así te jugas unhas hostias. Efectivamente. Un tipo unha vez, Bueno, pues amablemente ofreceume unhas hostias. Eu aí, porque ti apañáchelas. É que o rollo aí, vamos a ver, é moi importante, o sea, faltarlle a xente non está ben. Non está ben. No. Ahora bien, unha vez que alguén se vota a ti, tú o mellor que podes facer, isto está estudiado, non está estudiado, digo eu, pero da igual. O mellor que podes facer é O peor ou o mellor? o mellor, é que esa persona se dé cuenta de que tú estás máis loco. Eso é totalmente cierto. Pero non en plan amenaza, non en plan, Sí, estou máis fuerte que ti. No. Estou mal, sabes? Entonces, por exemplo, neste caso pasou, pero o mellor ainda que porque eu estaba llorando, tú acá, pero tú acá tampouco é un insulto, obviamente é unha broma. Bueno, da igual. Se alguén ao mellor de noite ou tal se pon moi pesado, como que se bota a ti e tal, tú o que podes facer é poñerte a aullar como un demonio. Pero además, como moverte espasmódicamente, tirarte ao suelo, esa persona vaise fijo, porque nadie está tan loco. Entonces, eso sí que yo he feito unha vez. Xente así como mellor un pouco tal, e tú dices, sí, espera un momento, pero además, como, imagínate, espera un segundo, e giraste un pouco, faz, vaise sempre, o sea, sempre, nadie aguanta eso. Isto non ten nada que ver ca pregunta, pero é un consello que deixo aquí a chavalada. Pero ao final as hostias apañáchelas ou non? Librache? No, porque fixen como que me... Porque xusto daquelas acababa de ver, creo que era Iron Man 2. En Iron Man 2 hai un momento no que o malo
como que lle quita o percado este do peito a Iron Man, e o tipo fai como... Logo, quedeime con esa imagen, entón, claro, tamén pasa unha cousa, son moi influenciable. Eu, Dios me libre de ver unha película que se poxetou un mes inteiro facendo cousas que saen nesa película. Me sucede. Entón, claro, eu acordeime deso e empecé a facer como que alguén, un ente abstracto, me quitara algo do peito que necesitaba para facer... E como tirándome ao suelo, claro, tipo... Acojonouse. Flipando, imagínate. E eu, despois, claro, xa daballe como épica, empezaba como a... Tamén me dan espasmos de repente, sabes, como... E tipo, nada, foise. Nada. Claro, Non lle vas a dar unhas hostias en esas claro, que condicións. aparte, claro. Non procede. Pois bastante anotada este recurso. Sí. É durísimo ese. Pois sí. Bueno, vamos. Despois de esto. Que bien está saliendo verdad. esta final. É culpa nosa, é culpa nosa. Claro. Vamos a volver ao voso campo, a música. Ah, sí. É verdade, Sí, que claro. Perdón, ai, Dios, perdón. Chichu pode dar fe desto. Eu... Chicho que xa non ten Chicho, así é todo. Xa que antes Xa. de se facerían esta broma, pero é que yo le tenía que decir. É que sabes que pasou, Chicho? Perdón, Non, vou di. contar unha anécdota. Resulta que cando estábamos nós facendo o guión, Ai. Facendo? O guión. Ah. Claro, estábamos nós así recopilando informaciones, que bueno, moitas non nos facían falta porque nosotras somos moi fanses, pero bueno, o caso que demos cunha peza da Voz de Galicia escrita por @Patricia Calveiro, porque esta máis eu fixemos ali prácticas con ela. Pois unha señora que Moi escribe maja. a contraportada da Voz de Santiago. Sí. Sí, todas así las cosas, sí, moi maja, sí que Sí, moi sí, maja. sí, un Patri. 10. Bueno, pois o caso que un día escribiu unha peza de Esteban Emanuel que cando se separaba. De cando se separaron. Sí, creo que sí. Sí. Vale, entonces a ti, Chicho, referiuse como la parte melenuda de Esteban Sí, Emanuel. é verdade, correcto. Si acordaste de eso? Pues nada, eso era... Patri, un saúdo para ti, a verdade. Que A seguro ver, sí que eres tú. No. Patri está aí. No, Patri está aí. Acuérdate. Está en todas partes, Bueno, Patri. Un saúdo. Nada, tiramos. Perdón, ay, qué mal. Bueno, en fin. Nada. Seguimos. Eso, que volvendo á música. A música. A lo vai. Nada. Era nada, da igual. Conta. É que non mía nada, Chicho, por que quitache o Chicho se che pode preguntar? Porque teño esta dúbida desde hace mucho tiempo. Porque estaba... ¿Sabes por qué? Dime. Porque tiña o pelo moi largo. Sí. Entonces, si tiña que ir a un sitio moi cedo en inverno, Oh. tiña que madrugar tanto para secarme o puto pelo que dixen en plan, buah, pavo, fai algo ca túa vida e deixa de autoboicotearte. Entonces, de repente collín o COVID e dixen, joder, e que fago eu 15 días aquí? E o primeiro día xa me cortei o pelo en plan... Acordaxo tú, además. Crisis de identidade. Sí, é que eu corto o pelo a mí mismo porque En serio? teño unha máquina. Fasme Sí, ben. joder, desde que teño 20 anos. Tío. Que dices, eso? Sí. Non vas ao peluquero? Na puta vida. En serio? Te lo juro por Dios. Hostia, chaval. O que pasa que, claro, eso fai que, o mellor, hai veces que teño uns pelazos por aquí, así e tal, o mellor, sabes, esta parte de aquí, en vez de quedar así, queda así. Ostras, chaval. Pero está. creo que, Bueno, pues creo que é parte da magia tamén, sabes? Claro. E- Pois eu quero aproveitar este espacio Así es. para dicir, Barbería Milenio de San Pedro, cuidado con esa. O mellor sitio que hai seguramente no mundo. Perdón. Sí. Sí, bueno, é increíble. Sí, É que eu tamén joder 10 euros por algo que podo facer eu, tío. Fatal, pero eu... Eu a min compensa, meu, senón eu dependo moito de Gabri, De Gabri é Gabri é tamén, quero decir, o de CBG tamén. Pero de Gabi, eu dependo moito del pa é que si xa, claro, xa por como son desmayouse. Vale. Buah, pensei que ia dar mal ou algo. Equipo técnico está correcto. Non vistes o vídeo este do Desmayou guardia a cámara. do guardia real inglés este que estaba tocando o trombón? Sí. Pensei que era tal cual, Uf. Estás armas, Bueno. Esto Ondas do Mar de Vigo. eu teño teoría de que isto é Maremoto. culpa miña. Que se non tuvera eu aquí isto non pasaba. Como que genero Eres gafe. genero Energías. Sí. Bueno, mentre recuperamos Bueno. a conexión co noso plano xeral, vamos a mandar un saúdo a Gabri Fuentes, que é ilustre egresado desta nuestra facultad Así es. e excompito meu tamén de debate. Ese nos axudou un montón. Moitas grazas, Gabri, que che vai moi ben nas redes da TVG, que o faz fantásticamente ben. E que o compa Nuno tamén en Apaga o Candil. A que sí, díxono ben, perfectamente. Moi bien. Seguimos. Ala, É verdade, dá yo, porque non estamos Eso. aquí. Que vamos ca Por música. cierto, é broma, non. Non, daqueles xa non che xa a falar.
Vamos ca música. Vamos a ter un bozal. Temazos de orquesta. Ah, é verdade, sí. Temazos de orquesta, que hai moitos, e son míticas cancións que nadie sabe nin como se chama, ni non as escoita normalmente, pero todos os conocemos Sí, gracias sí, a xente como Lito Panorama, por ejemplo. Efectivamente. Entonces, vamos a facer un xogo, ok? Un xogo. E non te rías de mí por decir xogo, un xogo. Xogo, dilo como quieras. En fin, vamos a Pero é pasar. un localismo ou foi un error? No, é un localismo, supoño, non o sei. Pero, tú onde és? Eu son daqui ao lado, son do Pino. Do Quinto Pino, en No concreto. Pino dices xuego? Eu creo que só lo dicimos máis na miña familia, na miña casa. Pero da igual, non o vou cambiar. Así es. Fas se moi queda. ben, compa. Fas ben, ok. Efectivamente. Eu vou-te a bucharar igual porque son un ser Non pasa nada, non despreciable. eres a única tampouco. Vale, un xogo, vamos a Un xogo. facer de Un xogo. mítico, poñer 3 segundos. Bueno, dixernos que van a poñer un segundo de canción Un segundo. e temos que intentar adivinalo. Eu con un No, segundo, teñen eles, nós es tú, eu. Un segundo é Bueno, bastante sí, sí. pouco, carai. un segundo, Claro. non sei se vai dar pa moito. A ver. Vamos a verlo. Bueno, non sei cantas cancións temos. Seis, temos 6. 6 cancións. Estos 6 segundos está... Teño aquí a chuleta cas cancións. Vale. Debo admitir que vin sin querer a primeira. Bueno, home. Entonces no A ver, vou dicir nada. É de los ojos negros. Tengo el alma en pedazos. No. É de los ojos negros, home. Ai. Muy bien. Ese cowbell. Mi madre. Vai, que eu pinchaba nun garito que puñemos esta todas as noites, Hombre, É que isto onde era pa ir? é ouro. É que xa pechou polo COVID, era o Flows, o que eran Ai. ultramarinos en casas reais. Sí, Sí, sí. sí. E aí estaba. Vale, Que siguiente. gran tema este. A verdade que Temazo. sí. Next. Ah. A de Canarias, a de No te No, vistas que que no no te vas. vistas No te que vistas no que no vas. vas. Ole, muy bien, muy bien. Es temazo tamén este. Buah, que este puñémosla seguido, Vale, imos coa seguinte. Dúas de dúas levades. Moi ben. bien, moi Sí, ben. señor. A Pero ver. que estaba cantada. Este nena Coruña, qué bonito Sí. es. De Ana Quiro. Vive na Coruña. Ves aí xa entra a miña ignorancia, ¿no? Sí, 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 si quiero. Carallo, Buah, pues a mí este fixo pouco, o segundo ese. Vale, seguimos. Imos coa cuarta. Déjame de los secretos. Cuidado. Buah, ese sí que ni puta. Ah, sí. Qué temazo este, Sí. Vale, imos coa quinta. Un momento. Que vai ganando dos dous? Nuno. No. Non era un equipo. Sí, bueno, Claro, teóricamente. é que... Ganan los rastreadores. Ganamos todos. Vale, pois coa quinta imos. Home, Non vamos a Highway to decir. Hell. Es poco de Wonder. Evidentemente. Aí está. Este é un bon tema. Xa, é que fantaseamos algunha vez que a idea de facer esta versión. Sí. Sí, sí, sí. Pues estaría guapísimo, Estaría verdad, bastante ben. Los estaría bastante rastreadores ben. É que, chu. sí, pegaría bastante. Este é un bon temazo. É destas cancións que é unha pena porque están tan queimadas que inevitablemente tanto os compositores como os ejecutores da canción como o público ten eso, pues, moi queimada, acaba saturante, pero é un un temazo. Sabes que podíamos facer tamén, tío? Fiesta pagana. Fiesta pagada. Uf. Bof. De Ojito, Esa letra non era mal, Pasa que para tocar eso, que? Que faz? Bueno, hai que... Hai que desarrollar Hai que eso. desarrollar. Bueno, imos poñer xa a última canción. ¡Hombre! Oh. Esta sabédela, ¿no? Sobre todo, Chicho. E que ademais, sabes o mellor de todo? Que para facer o Galo remix Claro. teño as bases do Galo e esta, non sei por qué, como que me salta en mi música normalmente, entón moitas veces que abro o mi música pim, e é como guau, tío, todos os putos Outra días vez. escoito os 5 primeiros segundos do Galo 80 veces. Vamos, que sabes de memoria. Sí, sí.
O baixo este que é? De órgano ou tocado? Unha caixa. Bueno, rapaces, xa escoitamos unhas boas cancións super míticas da verbena e tal, pero vos, cal credes que vai ser este brao a canción do brao? Compa, que le parece esta morra? La que te... No? Sí, Esa non sei como chama. non sei cal é. Joder, esa é de Peso É de Pluma. Peso Pluma, estaba me parecendo. Eu Polo de Tusa, eu diría que Tusa. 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 A tope con Tusa, Por poder, imagínate que de repente se van a poñer de moda. Ojalá, a mí me gusta moito esa canción, Eu de Peso Pluma pode ser. Eu as rancheras, vou a tope con as rancheras. Que me gusta máis... Bueno, a mí a canción de Bizarrap e Peso Pluma me encantou. A min tamén, Pero Peso Pluma que é? Unha persona? Sí. É un chaval. Un chamaquito mexicano, efectivamente, que fai unha música Ah, é a última guai. sesión de... a última... Vale. Está moi chuli. Está guai, sí. Bueno, e pois nada, falamos un poquinho máis de festas e, bueno, tamén queríamos preguntarvos por algunha recomendación de festas así xeitosiñas. A que festa lle tedes máis ganas? Ou típica festa que vades todos os anos, que non vos perdedes nunca. Pero en Galicia, claro. A poder ser, pero bueno. Produto autóctono. A ver, para min o surfing de Lérez é increíble. O Osa do Mar é increíble. Que máis cousas jodidamente alucinantes hai. Bueno, non sei, pero que contra eses dous, tío. Home, mola mo do camiño, pero é un pouco ñes. Surfing, Osa do Mar... Home, claro, eu, personalmente, é que eu dixen antes cando gravamos o vídeo para redes, eu, para min, o Armadiña en Combarro, pasa que este ano non se fai, pero o Armadiña en Combarro é igual das festas máis significativas e máis emotivas porque desde fai un tempo, bueno, antes, cando íbamos eu e os meus colegas a moitas festas, xa era unha destacada de por sí, pasábamos moi ben ali, sempre nos gustou moito, pero é que agora co paso do tempo, por desgracia, acabouse convertindo casi na única festa a que vamos xuntos. Entón, para min, ten unha carga emotiva que non teñen outros festas, simplemente por eso. Entón, é verdade que teño moi bons recordos do Armadiña, e, jová, a ver se volven a facer rápido, porque, O que pasa é que eu non podo reprimir e decir o Monkey Week, tío. Claro, o Monkey, eso é a meca das fiestas, tío. Porque... Claro, é que a ver, aí xunta... O sea, é un festival en Sevilla que hai como máis ou menos en outubro, noviembre, e un pouco a idea do festival é pois que a xente da industria se relaciona entre sí, no? Entón, hai como 100 e pico grupos e realmente o público dese festival son os propios grupos, no? Entón, claro, tú estás en ese festi e toda a peña pois ou é o guitarrista ou non sei quen, ou o manager non sei quen, ou tal e cual. E non sei por qué, pero imprímese unha locura en ese sitio, tío. O sea, porque... No, pero claro, que todo o mundo vai en modo diablo, sabes? Claro. E tío, é brutal, pero, o sea, non por la fiesta, sino porque aparte, eu que sei, Sevilla que é así unha ciudad moi simpática e tal, e moi cómoda para salir. Tiene un color especial. É que vos sabedes a película esta Infamous en inglés, a de El Escuadrón Suicida. Sí. Claro, pois é un pouco eso. Entón, claro, o sea, literalmente, porque claro, tú xuntas a todo canto desalmado hai na Península Ibérica, mételo nun espacio cerrado 3 días con sus 3 noches. Claro, aí obviamente, quer decir, eso, o sea, claro, hai xente, eso é verdade, hai xente, jová, por exemplo, Josiño, o noso manager logo, que ele sí que vai en plan pro, pues a traballar, a hacer os seus contactos, a facer as movidas de manager e tal, e sei que hai xente que vai nese plan. Agora, a peña dos grupos, non somos xente que vai nese plan. Pois claro, xuntas, pois efectivamente, a todo canto desalmado hai por aí adiante, e claro, mételo nun espacio, que iso, claro, aí iso é logo. E o ver guapo do Monkey Week tamén é que os bolos poden empezar ás 12 da mañá e acaban ás 6 da madrugada, sabes? Entón, claro, estás todo o día, literalmente. Claro, estás 18 horas de fiesta e de repente, pois, vas a ver unha banda que che puto flipa, despois tes 3 horas libres e caes en 3 conciertos que son a hostia, de repente mellor podes ver a un DJ que non vas a ver por aí en tu puta vida. Eso é verdade. ¿sabes? A mí o que máis me cunde do Monkey, non tanto a parte social, porque sí que é certo que ao final
sin facelo de menos, pero sí que a parte social, se ao final faz unha quedada como se fora un macro botellón, non sei de onde, de peña de grupos, é exactamente o mismo. O que máis me mola do Monkey é que aínda é deses festis que conservan, que cada vez esa tendencia hai na menos, eu creo, que sí que conservan o rollo de que che van descubrir grupos. E descubres grupos sempre, algún que che flipa, sempre, na programación. Eso combina moi guai. A programación, para min, eso, quen fai o cartel, hila moi fino, porque hai mítico grupo español de festis do noso nivel, máis tocho xa non hai muchísimos, pero así do noso nivel tan moitos. Bueno, despois sempre hai un ou dous ultracabezas. Exacto, pero quer dicir, non che van levar a Love of Lesbian, no, é como máis así do noso rollo, están moitos, e despois sí que che traen grupos de fora ou así que non conocías e que están super guai. E para min o mellor do Monkey, máis que a parte social, que por unha parte dá un pouco de ansiedade, e por outra é como, bueno, xa vivo demasiado, a parte de programación para min é o mellor do Monkey. Claro, e ademais tamén que o mellor de repente dices, buah, mira que chavalito ou chavalita acaba de salir, tal. Sí. E investigas un pouco e tocou no Monkey Week hai 5 anos, sabes? Sí, o sea, toda a peña... O sea, Rosalía tocou no Monkey Week, sabes? O sea, é moi loco, sabes? E de repente, pois eso, dices, buah, ¿te acuerdas del pavo de la sala non sei que del año pasado? Pois ahora es... Sotoasa, sabes? Ou cousas así. Sí. Entón, é loquísimo e para min de lo mejor no que estuve nunca, sabes? Bueno, pois con isto creo que xa iría estando. Moitas gracias por vir, rapaces, de verdade. Espero que pasasedes un bon rato. Bueno, bon rato, claro, sobre todo que a primeira parte da entrevista que foi todo locura e agonía, pois claro, perdón aos oyentes, pero bueno. Nada, bueno, nos queremos vos dar as grazas. Xa sabedes que o programa especial para nós, porque é o derradeiro. Bueno, o último, non sabemos. Non digas derradeiro, que eso xa é finiquito total. Efectivamente. Perdón, non hai máis. Claro, perdón polo spoiler, porque vos... A ver, claro, te voy a decir algo. Claro, no, o sea, a ver, spoiler. É dicir, vamos por partes. A cuestión é que esta tempada remata, sí ou sí. Así es. Luego, podrían venirse cositas en la época estival? Cuidado. Falando de... Parte emotiva. Pois precisamente na época estival que ahora estamos inaugurando con este... Na época estival, que é ahora no verão, non? Efectivamente. Se vienen cositas, es posible, ni confirmamos ni desmentimos. Es posible. Pero o rollo é, porque tú ao principio dicías que esta temporada, que estaba complicado que ver a temporada que ven, porque vos xa acabaste a carreira, xa cada un vais para un lado. Bueno, presuntamente. Presuntamente, efectivamente. Presuntamente acabamos a carreira e hai unha cousa chamada TFG que... Xa. Nin ara nin xo, a verdade. Home, dicen a min que tardei, non sei se 3 anos en facer. Por aí vamos, non por aí vamos. Espero que non. A verdade, pero bueno. Desde que te... Eso, cuidado. O peor é poñerse. Desde que te pos, si te pos loco, en 15 días falo. Sí. Pero nunca te pos. Ese é o... Aí está. Eso foi como pasou a min. Eu deixino xa po ano que ven directamente. Bueno. El caso. En que estábamos? Algunhas acaban a carreira de verdad, Correcto. completamente, entonces lárganse por aí adiante, outras Aquí penso vanse que hai a xente traballar chorando xa en por aí. que ese momento a min... Que pena, está Sí, realmente bojón. e entonces, claro, e aparte, bueno, temos que ter en conta que estamos na Facon e estamos utilizando todo deles e se deixamos de ser alumnas, Claro. pues, No, pero se estás con está TFG jodido. solo, xa podes. Sí. No, aparte vamos a seguir sendo un par delas. Sí, queremos Tres, quedar polo menos. de carrachas na Facoms. Claro, Sí é que verdad. eso... Sí. Entonces, bueno, se Entonces, gestionará. bueno, y de cara al año que viene, pues, patrocinadores, por favor, hacemos un llamamiento. Venga. Denos dineros. Estamos abiertas a propuestas. Pues sí. Y non solo de Meda Colmea, do noso amigo Xoel, ¿vale? O sea, Xoel, por favor, te queremos muchísimo, pero non nos estás aportando liquidez que o que nos necesitamos. Nin pongas espumas, tamén che direi, porque este amigo meu sempre nos dixo unhas espumas para esas da USC que tedes, que Sí, son que maravillosas, igualmente. Bueno, o caso... Joel, dá 300 pavos, hombre. Aí está. E logo, o que Porque, dime. como... Eso, por ejemplo, pode patrocinar o título personal. Nuno patrocina... É moi caro eso. Bueno, patrocinar, se a Tío, poquinas, ¿puedes patrocinas, patrocinar un podcast cos rastreadores, tío? É que eso que... Aquí isto sería tremendo, Estaría guapísimo. Apagada a cámara, Eso sí apagada a que cámara. é comprar os medios, tan agora falan moito deso, o rollo de sumar e tal, eso sí que sería pola miña parte Literalmente. máis vil que pode haber. Eso é moi caro, se é moi caro, claro. Depende. O sea, queda un paja... Bueno, non tengo ni Nosotros idea, honestamente. tenemos nuestro Pero queda un no nos vendemos por poco. Cuidado, eso me fai moita ilusión, Nos temos poucos Podemos gastos, facelo en plan, pois facedes unha partida presupuestaria e nos decimos
e meter unha cuña de 15 segundos en cada programa, en plan, non, eres simpático, alto. Buah, Eso sí que se cobra caro. Eso estaría moi ben, Culto al líder, ¿sabes? Yo lo veo. Cuidado, interésame un pouco eso, Pues isto continuará en conversas, pero bueno, falladas, non vos fagades moitas ilusións porque eu a mellor estes rapaces están así de boquilla. Sí, eu igual morro. No. Eu son moi comprometido con Sí. as movidas, sí. Jolín. Eu, Pues moitas sí. gracias. Eu tamén, eu si poñedes Nuno, eres simpático, entonces eu me cago en 10, eu pago ese podcast, Además, que non dá para tanto contenido, 1 hora e media semanal, virtudes de... Bueno, estaría moi ben, jova. Bueno. Ou a mellor algo máis subyacente, sabes? Algo en plan que non sea evidente, pero que... O bochinche, tío. Chamarlle Bochinches Fallado Podcast. O bochinche é un sitio de aquí, ó. Pero bueno, hasta que... Joder, pues igual que Vibra Mao fai concertos. Claro, igual que bueno. Spotify Camp Nou, Claro. Pois sí. o bochinche fallado. Dios, los O fallado... Pero que pasa? Hai que facer algo deso. O fallado- Dios, xa, cero interés, Sí, solo... porque o fallado dos rastreadores, a verdade é que suena Rastreadores. al monstruo de Amsterdam. Sona mal. Bueno, pero espera que cousa, que temos outro plano caído, Dios mío, pero Jesús. E isto Mira, vai ser peor. rapaces, non nos sale tan mal. É verdad, porque xa non hai equipo para... Efectivamente. Xa non aguanta, xa non hai infraestructura, xa non hai nada. Ai, É Jesús. como cando nos tolos... Claro, vos sois moi novos, claro. Non viedes os tolos do volante na TVG. Era unha Wacky Races, se chamaba en inglés. Era... Ai, sí, o can que ría así. Exacto. Que me río así. Está moi ben, ese aí está genial. Pois había veces que ao mellor chegaban xusto á meta e o coche desmontábase e tal, era mítico de Hanna-Barbera e dibuxos, pois é un pouco Pois así. o fallado está sendo un deses bólidos. Bueno, e non vos contei isto, que levo 10 minutos mexándome, pero salvajemente, que da igual, pero que dá aí pa posterior. Pero mexándome duro, Pero non, Que en plan que me doi, Pois imos ir acabando. No, a ver canto aguanto, joder. a ver os agradecementos, que estos son os Goya, veña. Eso. Os mestre Mateo, arroba mestre Mateo, Academia tamén tal. Bueno, dalle Leila, veña, que non Eso, acabamos que moitas gracias a todos os invitados que viñeron, a vos tamén, porque confiaron nos cando empezamos, que non sabíamos casi nin nos o que iba a ser isto, nin sabían eles, non tiñan nin idea, así que muchas gracias a todos os que pasaron por aquí e que nos apoyaron despois tamén. E moitas gracias a Facon porque nos presta estudio, materiais, o Templo Fallado. sobre todo apoio. Sí. Bueno, enseñarnos a usar todo isto que non tiñamos nin idea. Mención especial a Compa Kings, o sea, Reyes, a técnica da facultade. Dios, por que non para decir cousas? Reyes, A mí pásame igual. gracias. Que Sin ti esto non hubiera sido posible. Sin ti non Sobre soy todo. nada, literalmente. Efectivamente. O sea, estoy así. Así es. E sobre todo, pues tamén moitas grazas aos nosos fiéis falladers, que bueno, vos erades falladers, non, verdad, chicos? Eu escoitei. Sí. Aquí, Dios mío, era neste. Veo aquí Aroa, non? Sí, Aroutón. sí, Escoitei, se gustou moito, escoitei o de Rapads non enteiro aínda. Bueno, moi ben. E ti, Chicho, ti... Eu a verdade que non o conozco. Vale, pues nada, non pasa nada. Jova, eu teño moitas cousas que facer. Pues Chicho, ahora vas nos patrocinar deste que poñer o día. Joder, vamos. De repente iría... pues que... Nos papamos a Jordi Pensei Wild, ya que te lo que digo. era mala ir, tamén estaba como no suelo incorporándose. Falando de Jordi Wild, outro día en Spotify saltou un aviso de Spotify que poñía: Para ¿Te gusta escoitar te gusta o Fallado Podcast? Seguramente te guste The Wild Project. E eu, Pues bueno, sí, puede ser. Podría ser, poder. A ver, eu aquí vou romper unha lanza tal. A mí, The Wild Project me parece a hostia. Jordi Wild me parece un puto desgraciado. Sí. Eu Estou de acordo, Pero non me gusta creo moito. que é positivo poder decir que hai peña que é un pouco facha e desgraciada, pero reconocerlle que fai cousas guai. Sí. Entón, me mola. E eu Sí, son... a mí é verdad que non consumo moito. Eu sí, tío, porque hai movidas moi guapas, o tipo é un desgraciado. Bueno, pues nada, eso. Que moitas gracias a Datos toda que- a xente que nos ve e Iria que leva nos un cacho sigue facendo en como- redes sociales. Sí, é que non hai batería nas cámaras xa. Genial, bueno, pues nada. E nada, que eso, que nos sigades por redes sociales, que igual se Arroba vienen Fallado cositas. Podcast, sí. Exactamente. Se vienen cositas, quizás sí, Le quizás voy no. dar al follow ya. Muy bien. Un aplauso Cago en para la Chicho, leche. un solo, Aí foi, Gracias. moi ben, aí está. Bueno, de verdade, moitísimas grazas tamén grazas. Buah, como me estou mexando salvaje, pero no, está me doendo muchísimo. Xa acabou, vale, ok. Chao. Grazas tamén ás falladas orixinais, que son desas mellores, as chicas máis talentosas e máis maravillosas que tuven a suerte de conocer a miña existencia e neste curso en xeral. Un aplauso, un solo. Aí vamos. Qué bonito. Vémonos. No valle fallades. Vale, veña. Literalmente no valle. Nunca yo digo